Moi boas, hoxe temos un novo paquetiños, desta vez Heart, la ciudad de abajo, publicado por Kush Inc. Despois dun mencionado onde tivo bastantes exemplares, despois viso un late plex no que proceso entrei eu. E trátase de unha extensión, realmente non é un complemento, sino que é un xogo independiente, pero baseado na mesma ambientación que Spire. Trátase da cidade que está debaixo precisamente da torre de Spire, non? Con o mesmo sistema de xogo, lóxicamente. Un manual de tamaño A4, unhas 220 páxinas máis ou menos, creo lembrar, sí, 215 máis ou menos. A ficha de personaxe, vin que na páxina da editorial original tiña un diseño un poquinho máis chulo, pero bueno, a toda cor. E veremos, por aquí hai unha sección para que vexades un pouco como se trata a proposta. Aquí está Spire, a cidade. Imaginade, a cidade era kilométrica e mirade a cantidade de mazmorras e de grutas e de zonas para as que hai. É unha simple representación porque despois veredes, creo que está cara ao final, que Heart se va construindo aleatoriamente. Aquí vedes, mira, este sería un plano. Hai un que como máis centrado, creo lembrar que Cousin non o mandou, pero o que hai é aquí, e aquí penso que no libro non hai, na páxina web tamén da licenciadora oficial, non sei como se chamaba agora mismo, e os podes descargar sin coste, e como son imaxes, pois os vale igual. Pois o non miro aquí agora. Eso, Rogue One, Rook and Deckard, que por certo tienen en YouTube teñen unha canle moi interesante, donde teñen pois unha banda sonora, entendo que oficial, bueno, claro, como non, de Heart. Xa que se queres escoitar para pintar as vosas partidas, son 10 pistas, unha estás escoitando, por exemplo, ao fondo de unha delas. E ben, vedes que ten maquetación clásica, dúas columnas a toda cor, con bastantes ilustracións, algunhas a páxina completa, outras completadas ao inicio dun capítulo. Aquí vedes un resumo de reglas, un sistema de 10 con éxitos parciais, éxitos e paralización por estrés. Algunhas imaxes que a mí me recordan moitísimo a estética, entendo que verá inspirado, non o sei, pero vamos, entendo que sí, con Darkest Dungeon, non? Esa estética así agresiva, de líneas negras e curvas moi marcadas, non? Líneas moi marcadas de asociación. Mira, bueno, ahora o brillo non volo fai, pero esa cara é moi Darkest Dungeon, aí, mirade. E ben, aparte do manual, vedes, non? Estas son as tiles para ir facendo a xeografía dos dominios, non? Entón, según se va avanzando, se va marcando hai unhas interseccións por aquí, debería velas, non sei se aquí non as parece, pero bueno, entre unha e outra pode haber uns caminos que conectan un con outros, non? Aquí se pode ir ponendo o título e se va creando un mundo, non? Está unha proposta moi interesante. E aparte de isto viña retratilado, pero eu abrino previamente, tamén ten 2 puntos de lectura, algo que non tiña Spire. E veñen 4 escenarios, 4 lecturas, como me querades chamar. Operaciones negras en el Vermisán, ten unhas 30 páxinas, máis ou menos, 32, e despois Puertas a outro lugar, unhas 26, Sanctum, tamén ten 26 páxinas, e Quemado e Roto, tamén 26 páxinas. Tapa, non é tapa realmente, porque a calidade da tapa é a mesma que a do folio, non? Cosa que da páxina.
Ben, isto non é un escenario, realmente, é un complemento. O que me chama a atención é que eran add-ons. É dicir, penso que o básico era este e podíase sumar estes tres máis, non? A mágoa eu supoño que é porque na publicación original é así, é que estas páxinas, al final, que son unhas 100 páxinas, non? 26 cada unha, onde quitas bueno, as portadas tamén tendrían que ir, unhas 100 páxinas, non? Que non foran como se publicou no seu día Operaciones en la Sombra, aunque sea tapa blanda, igual, sin solapa, polo menos esta é dura, no? E va aquí colado, non é con grapa. Entendo que é por aforre de custos, pero que esta tiña menos páxinas, 74 páxinas, e aquí leva máis de 100. O lóxico para manter unha homoxeneidade das líneas é que se fixera igual, aunque son diferentes, non? Pero bueno, hai bastante publicado tanto de Spire como de Heart como para continuar a liña. O caso é que sexa rendable para Cursing porque, como os decía, este pouco máis de 200 tivo, non sei que tirada terán sacado, entendo que a 500, supoño, pois non creo que sean 300, se quedarían bastante cortos. Pero bueno, de Spire temos Spire Strata e Operaciones en la Sombra, e agora de Heart temos Heart e cuatro suplementos, vamos a llamarlo, porque escenarios realmente son. Isto é todo o universo Spire que ten publicado Gussin, que non é pouco. A mí dame un pouco de rollito que sea, aunque son líneas diferentes al final, ¿no? Pero son universos compartidos, que non hayan homoxeneidade. Por exemplo, o logotipo aquí, este foi máis pequeno. Aquí temos os autores e aquí están os autores. Aquí está o nombre, que xa bastante cambia, pero bueno, e aquí se pon no medio, ¿no? Non sei, ao fin e ao cabo este ten unha banda negra, esta unha banda azul e este está compartindo a portada, non? Entón, bueno, tampouco é que sea, por lo menos son do mesmo tamaño, non? Que non vayamos a falar de outras publicacións en que cada un era tan diferente, unha pequena variación. Lembro este de Sétimo Mar que vai facendo un dibuxiño que como non o fagas moi ben, imagínate como pode quedar. Pero lembro, non me acordo cual era, que entre un e outro había unha pequena diferencia de uns milímetros así, como un poquito máis pequeno, e deste, dá un pouco de toque, non? Bueno, volvamos a Heart. Hubo un pouco de run de polémica, non sei se en redes, porque agora as redes como que pasou moito delas, porque non é máis que trasladan toxicidade, pero sí que no seu Discord hubo un mecenas que manifestou que a traducción tiña múltiples erros, sobre todo entendo que porque se empregou para a maquetación un arquivo previo sin corregir, seguramente moi influenciado por traduccións automáticas que despois se revisan para intentar, entendo que acortar o proceso de traducción e abarotalo, aínda que este é un traballo exclusivo de traducción de José Herré, o titular de Cursí. José e Gasca son os representantes, os componentes de Cursing, e bastante traballo fan por sacar este tipo de produtos, e ao mellor nos pode parecer que iso é pouco profesional, porque non se contrata un traductor que faga este traballo, pero probablemente, isto é algo que sempre é un debate recurrente, probablemente este tipo de produtos, se analizáramos objetivamente o coste de publicalos e a cantidade entonces de mecenas necesarios para sair, probablemente non sairían. E entón hai xente abnegada e adicada a apoiar os seus tempos recursos porque simplemente quere ver publicado estes produtos, como é o caso de José, e hai que agradecerlo. Eu polo menos o agradezo, habrá xente que o critique, pois que se poña a facer unha editorial e seguramente que nos va a dar mellores produtos e máis baratos que esta xente, polo menos é o que digo. Pasando deste palito, que ao final é unha cousa que acaba cansando, porque sabemos a repercusión que está tendo, e eu creo que somos un dos grandes culpables de que os mecenazgos agora non sean tan exitosos, é que porque houve un cansancio, un esgotamento, tanto nas editoriais como nos que mercamos rol habitualmente,
sobre moitos erros, e un dos erros nosos creo que é ese, que é pensar que sendo mecenas somos clientes e non formamos parte do proxecto, e o esforzo que hai ao outro lado, non? Pero bueno, a cuestión non é esta, a cuestión é que Cursing aposta por o universo de Spire e Heart, nos trae este suplemento complemento co universo soterrado, e hai que estar agradecido, agardo que lle vayan ben as ventas. Se non entraches o mencionado no Late Pledge, vos vou a deixar o enlace abaixo na caixa de descripción para que o merquedes se vedes que vos resulta interesante. A mí me parece un universo de fantasía diferente ao clásico, algo que nos pode dar máis contido na xente que habitualmente lle gusta dirixir fantasía, ou a xente, como é o meu caso, que abandonou a fantasía xa por cansancio, por reiteración, e no que ves que o mellor pode haber unha ambientación que te faga retomar un pouco as ganas de volver a unha fantasía máis escura, non? Pero bueno, non é un produto para todo o mundo, pero ao mesmo tempo é un produto que nos dá unha fantasía que pode ser interesante, no que nos drows somos sometidos, os elfos son os malos da película, non? E nos dá unha estética tamén bastante que nos mete no mundo, non? Na ambientación, e nos pode dar partidas diferentes àqueles que están ou estamos cansados de que a fantasía sempre sea sempre o mismo: taberna, orcos e botín, non? Entonces, se vos parece interesante, xa vos digo, tedes abaixo na descripción, e como sempre vos digo, nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas. Un saúdo, hasta outra.